Pois eu non pinto moito aquí porque en medio de poetas estou un pouco fora de xogo, pero eu coñecín a Cesario nos tempos, eu que son funcionaria da Xunta, chamamos do goberno tripartito, que é unha cousa que queda así como unha etapa histórica que quedou alá atrás, que xa parece que pasou media vida. E eu recén titulada empecé a traballar na Xunta, en precario, moi precaria, naquelas convenios INEM Xunta que nos contrataban, e ali atopeime a Cesario, non? E pois é unha persoa sorprendente naquel contexto, non? Pola súa creatividade. Despois entereime que era poeta, porque alguén dixo, ese é un poeta, como moi mala hostia, ¿no? E entón dixen, ui, hai que investigar isto, ¿no? De este home que é poeta. Naquel tempo o internet non existía, o sea que había que ir á librería, mirar e buscar os libros e tal, era máis laborioso. E despois tamén me chamou a atención o seu compromiso, ¿no? O seu compromiso co patrimonio cultural, coa cultura en xeral, pero coa patrimonio cultural, nós traballábamos en patrimonio cultural, sobre todo co patrimonio etnolóxico, daquela chamábamos etnográfico, que bueno, era como o pato feo, ¿no? Que ninguén lle preocupaba, estaban as catedrais, as igrexas, tal, despois os sorrios un pouco e o resto daba igual. Ao longo dos anos seguimos coincidindo, eu deixei o patrimonio cultural durante unha década que estuve traballando en vivenda pública, unha etapa moi frustrante, e despois volvín a patrimonio, volvimos a coincidir, e volvimos a coincidir noutra etapa desas luminosas que foi o goberno bipartito. Imos saltando así moitas décadas de golpe, e nese momento Cesario estaba en patrimonio cultural na Coruña, no servicio provincial, e a mí me asinaron as tarefas nun posto moi rimbombante que tiña un nome, un posto que existiu aquela vez e nunca máis volveu a existir, que era a subdirección de protección da cidade dos Camiños de Santiago, que era unha cousa así moi impresionante para contar a que te dedicabas. E foi entón cando o Cesario me agasallou este libro, non? Me agasallou e mo dedicou, e a dedicatoria que podo ler, non? Sí, por favor. Di para Teresa, neste feliz reencontro arredor do camiño que sempre será comezo. Este poemario, escrito no tempo en que compartíamos feito patrimonial, cultural, arredor de Compostela, do camiño. Ben, a intención coa que me agasallou este poemario, eu ben a sei, era probablemente poñerme na pista de que había outras maneiras de ver o camiño distintas das que viñan sendo, no? Que, bueno, o sea, nos empezamos a traballar aí no camiño na idea de que o camiño non se podía separar o camiño do territorio, no? Había unha relación evidente entre o camiño e o territorio, e o camiño era parte das paisaxes culturais nas que se integraba, no? E empezamos a traballar aí con un certa éramos un pouco ilusas tiñamos a idea de que o camiño podía ser un elemento que nos permitira poñer en evidencia que había outras maneiras de traballar o territorio. Non era, bueno, o camiño tira moito porque ten todas estas componentes do turismo, da tal, de moi apreciado, entón, si conseguimos traballar aquí con outra forma de ver o territorio, pois igual chegamos a outro sitio. Despois dímonos conta que non era así, porque, bueno, vedes que o camiño dá igual para Altri, para os eólicos, non importa, ten valor económico, etcétera, pero cando chega a hora da verdade outros intereses poden máis. Bueno, esa idea que nos tiñamos o camiño non tiña nada que ver co camiño este turístico, o camiño xacobeo. Pero bueno, eu son arquitecta e a nosa maneira de ler o territorio nos identificamos elementos, cartografámolos, representámonos en planos, relacionámolos e a partir de aí tratamos de interpretar, de entender, ¿no? E de planificar, ordenar, bueno, de facer todas estas cousas. Pero os camiños son bastante máis que iso, sobre todo porque os camiños é por onde van os viaxeiros, no? E hai desde o meu punto de vista, bueno, hai moitos, pero hai dous tipos de xente que transita os camiños. Unha é a xente que habita os lugares onde están os camiños, e esta xente ve os camiños
de outra maneira, porque os camiños, estos camiños importantes, estos camiños de longo percorrido son parte da malla do territorio no que habitan, entón eles ven o que hai máis alá do camiño, porque os camiños, ese camiño lazan con outro camiño que lle leva a unha leira, leva a un monte, leva a outro lugar, entón teñen unha perspectiva diferente. Despois está o viaxeiro, o que viaxa, o que vai de un punto a outro, e esa visión está moito máis virada cara a visión esta interna, e a perspectiva un pouco máis de percepción de aquilo que o que viaxa vedes o camiño. Bueno, eu non son unha gran lectora de poesía, e a máis son moi... O sea, leo de todo, e salto dunha cousa en outra sin moita coherencia. E vou vos facer referencia a un poema que realmente non vou chulearme da miña erudición, eu coñezo porque o canta Marisa Monte, non porque me lera o libro de Octavio Paz, non? E di que me vexo no que vexo, como entrar por meus ollos en un ollo máis límpido, me olla o que eu ollo, é miña creación, isto que vexo, perceber e concebir, augas de pensamentos ou a criatura do que vexo, non? Que é un fragmento de un poema de Octavio Paz, non? E neste sentido están os peregrinos, ¿no? Que son viaxeiros en camiño, ¿no? Eso é o que significa peregrino, ¿no? Son alleos á terra pola que transitan, pero vense a si mesmos, ¿no? No camiño que fan. E isto é o que fixo Cesario, ¿no? E o que me ofreceu neste libro, ¿no? Mostrarnos o que ve e mostrarnos outras dimensións do camiño que non son aquelas que nos cartografamos, ¿no? Unha que a mí me parece moi importante que o tempo, ¿no? O tempo longo do día, a luz, as estacións, o cambio que iso supón, os sons das cousas vivas, pero tamén das cousas, o propio son do que camiña, ¿no? O calor, o frío, a neve, o transcorrer do tempo, da vida, non? E esa visión poética do camiño, do que camiña, é algo que el naquel momento me mostrou e me dixo, isto tamén hai que velo, e hai que velo nesta idea de protexer estes territorios, protexer estes camiños, non? Hai que ter tamén esta visión poética, non? E agasalloume en 2006, esta outra forma de mirar e de ver o territorio e os camiños que lle agradecín moito e que foi moi útil non só naquele momento para aquel traballo, sino para moitos outros que viñeron despois. Así que eu recomendo vos, os que non o leades, que seguro que todos coñecedes o libro, que o... igual que o vexades un pouco cos meus ollos así de ignorante poética, ¿no? Pero que ten moita preocupación polo territorio, pola paisaxe, os nosos paisaxes culturais, o espazo que habitamos. Gracias. Pois tócame a min un pouco presentarvos o libro ou facer que este libro chegue a vos. Eu, en primeiro lugar, quería agradecer a Cartabón, como sempre, que é esa casa, e que nos acolla aquí para facelo posible. Agradecervos a vos que esteades aquí porque hoxe a oferta era diversa, era interesante, e o tempo tampouco axudaba a chegarse a ningún sitio, a quedar na casa, axudaba o tempo. E despois quero agradecer a Cesario a confianza cando me pediu que estivese hoxe aquí con vos, porque creo que este poemario é un privilexio, precisamente porque ofrece unha maneira moi diferente de achegarse ao que somos, a nosa terra. A min chamoume moitísimo a atención a estrutura, porque é unha estrutura moi elaborada, é unha estrutura que é toda unha arquitectura, e aí está moi presente a vocación de Cesario, non? Son 40 etapas que transcorren durante as 4 estacións do ano, e cada etapa comeza cunha introdución. Paseamos polos camiños primitivo, do norte, inglés, portugués, meridional, francés, para rematar en Fisterra.
un situarse no espazo-tempo, vale? Para min é cada unha desas etapas. Hai unha introducción nesas etapas, un situarse nese espazo-tempo, nunha escrita que para min transita libremente entre o que é a poesía e a prosa poética, case, non? Cun verso longo e moi libre. A continuación, sempre os topónimos chegan a nós en 5 versos, moi similares na métrica, non idénticos, pero sí cunha métrica moi semellante, non? Entón, a miña primeira pregunta para Cesario é: por que esta distribución? Como chegaches aí a esa distribución? Pois eu que son así de proxectos longos, así que un pouco pensando non só neste libro, sino cando escribe está preparándose tamén para o seguinte, non? Entón eu pasei casi 20 anos traballando no Paraíso das Sombras, non? Que ten moito que ver con Dante, porque, quizáis líno demasiado cedo, quedouseme así un pouco a estrutura, non? Entón, a estrutura son 40, porque 40 son os días que en casi todas as religións son donde o que vai a dotar de pensamento ou que vai a inmolarse pola idea, non? Os 40 días do deserto de Cristo, pero hai en moitas religións que é como un tempo donde un se purifica para poder comezar a grande viaxe, non? É dicir, viaxas, entón que acontece? Que é ao longo dun ano, de feito tiven para poder aprender a mirar o ceo, os ceos, tiven que facer eu un diario de ceos. Normalmente, eu logo vaste dando de conta de que tiñes que aprender a mirar, non? A mirar os ceos. Teño un libro que é Variacións Nube, que ten que ver algo na estructura con Variacións Goldberg, que as variacións da luz na Galiza é determinante. A luz, cando é transformada polas nubes, dache todas as cores que ti queiras ao longo do día, non? Se fose unha luz pois nos desertos, non? É unha luz que é un absoluto, non? En cambio a nosa, as variáveis que dá desde como dese albor, dese solpor, como transita a luz, non? Non sei se foi Venceslas Flores que dixo que na Galiza nun día poden pasar as 4 estacións, non? Hoxe posiblemente, non? Hoxe posiblemente. Entón tiven que aprender a mirar o ceo. Eu son de sempre moi debedor da poesía clásica, tanto da chinesa como da xaponesa, dos clásicos, que ten que ver tamén cos clásicos gregos, cos presocráticos, etc., non? E logo, cando contrastei a poesía xaponesa co Xapón, ali estaba todo. Cando, facendo a Ruta da Seda, estiven no primeiro tramo da Ruta da Seda, que é a China, pois as cidades, había que irse aos clásicos para atopar a beleza, porque as cidades foron así como moi decepcionantes, non? Nese sentido, non? E entón quería dicir que é un camiño, é dicir, ti hai algo que te chama, o rumor do distante, hai algo que te chama a moverte de onde estás, non é nin no curto, nin no longo prazo, é que te chama a sair, non? Entón, claro, normalmente os peregrinos veñen a vernos, pero isto era decir como nos vemos a nós mesmos, non? E é camiñar o propio territorio, non? E inda que coinciden determinados camiños, cando eu mirei de facer os camiños, para nada tiña na cabeciña eu a
verbena esta de temática que está montada, ¿no? Eran camiños. Eu creo que nós temos 3 territorios míticos na Galiza. Un é a Costa da Morte, que lle fixen o mar do fin da terra. Outro é a Ribeira Sacra, que é un territorio, que decir, a Terra Chá é unha construción moi dos seus poetas, aínda que ten unhas características moi concretas, que ten os ceos moi próximos e moi veloces, non? Neso notase que é unha paisaxe atlántica, non? E logo está pois, o Caurel, pois tamén é moi construción poética, non? Porque cada territorio ten pero o elemento mítico, pois na Costa da Morte está a morte, é dicir, están os naufraxios, está... Nós non somos como o Mediterráneo, que ves ali enfrente, non ves, pero sabes que está a Sicilia, non? En cambio, cando ti miras en Fisterra, non ves Nueva York, como dicía o alcalde da Coruña. Ti ves, é un elemento absoluto, é o mar, é o infinito, non? Entón, cando saín a facer, coincidía cando eu saía nos traballos para ir facendo, e fun buscando camiños. Os camiños, ten en conta que o camiño, os camiños é unha construción política, foi unha decisión de Europa, non? De construir que potencia cultural non teríamos xa daquela, para que toda Europa, se vedes un mapa de Francia, de Europa, son todos camiños que van confluindo para vir aquí, non? Que casualidade, non? Que viñera. Entón é un sentido de camiño, non é unha construción, por comentar algo como pode ser a Ruta da Seda, non? Que é unha especie de doas dun rosario que son feiras, que son camiños de feiras, non? E de paso que hai camiñas a feira, pois pasa o budismo, pasa o Confucio, pasa por ali todo o mundo, tamén os produtos. Entón, a xente que ven construye sobre os camiños que hai, pero non son camiños preexistentes no sentido de rutas romanas, que sí, de camiños logo estes, como lle chaman, os camiños reais, cando a estrutura do Estado cambia, pois posiblemente foron no construindo a través, pois, camiños entre aldeas, camiños castrexos, camiños para ir ás leiras, non? Había camiños de inverno, de verao, porque a xente, claro, cando un camiño se inunda, vaise polo de arriba, a xente non se molla, non? Ou vai por enriba do valado, non? Entón, non é, por iso puxen aos que iban, que a entrada natural nosa de Portugal, os camiños que van hacia baixo os meridionais, entre o que está agora, o que se chama o mozárabe, desde logo o da Ruta da Plata é un invento, non? Claro, é dicir, era a plata que ia de Sevilla ao norte de Cantabria e tal, para mandarlle aos tercios de Flandes a plata, para pagar a eses señores coa plata que viña de América. É unha construción que se fai posteriormente, a Ruta da Plata, para dicir, bueno, isto é parte, bueno, xa existía, isto xa é parte dos camiños, cando os camiños, pois, hai unha constatación en determinado século, pero seguro que eran antes, e estaban ali antes, non? Porque nos, digamos, lle damos o relevo as esas igrexiñas cristianas que había na Irlanda, que era o Fisterra daquela, Galway, etc., non? Entón, por non estenderme, a estructura é esa, pero no fondo, como che diría, é importante na construción das estructuras que hai debaixo, e que logo faz como pues, fai un neno nos mapas, unos nomes que fai na playa, que logo borra todo, pero está. É dicir, o que queda, que son os poemas, un pouco a punta do iceberg de toda a outra estructura, que a idea era, antes de sair, teño que coñecer o meu país e mesmo purificarme no meu país para entrar a facer a outra obra que xa estaba a traballar con ela, sin avanzar moito, porque estaba construída, porque
porque non sabíamos, é dicir, o Reino de Galiza, estando eu aquí presidindo a nosa terra aquí en Vigo, pedín a Anselmo López Carreira, que ninguén quería facer a do Reino de Galicia. Cando lle pedín, dice, bueno, eu fago os séculos tal, pero poñerlle reino, non, é que eu quero que lle poña reino, e xa fixera algo dos irmandiños, é dicir, o ir construindo a historia foi construindo o libro, ese outro posterior, non? Entón, digamos que se adianta, a estructura é como un libro que fai que te prepares, e como o dos topónimos é determinante. O dos topónimos é o crisol, o topónimo é o crisol do idioma. Ali está todas as variables, sexan de clima, sexan de todo, de sensacións. Cando un sae, fai cadernos para logo facerse apuntamentos, aprendes que non podes escrever cosas que podes facer con fotos. É dicir, aprendes que tío que tens que poñer se fai calor, se fai frío. Esta mañán eu lembraba o ingrato que era para min a hora de facer a ruta esa de levantarme no tren pola mañá e aqueles desayunos de fideos, aqueles aromas tan fortes que un non está acostumbrado, e estaba desexando entrar en mundos do deserto, que como os turcumanos, dos uigures, que son carnívoros, é dicir, teñen os cordeiros, todas esas historias eran, bueno, estou mindo hacia outro territorio. Pero está claro por onde vas, quero dicir, o que falabas ti agora, non? Que ese crisol que está aí para que despois apareza este libro con esta estrutura que parece como tan delimitada, e debaixo está todo o que comentas. E tamén unha estrutura circular, porque empeza e remata en xaneiro. Concretamente comeza o camiño o día do teu aniversario. Para min é delicioso ler: desde este día 26º de xaneiro terei que ensaiar eternamente o seguir nascendo. Para min tamén é un traballo que implica unha organización grande de escrita. Eu desde o meu caos, pois querería saber se houve ou non un método, é dicir, se tomabas notas, se tomabas ese apuntamento, se facías fotos, como fixeses para reter toda esa información que chegase despois a danos dunha forma tan poética e deliciosa? Claro, é que comentaba, non? De o feito poético de ver a realidade, non? Unhas veces tomas apuntamentos que sabes que en algún momento poderán dar pé a algún poema, outras veces escreves algo que queda e que, aínda que queiras engadirlle algo ao propio poema, como digo eu, cuspeo, non queres saber nada, non? É dicir, non sempre cando queres, é dicir, hai cousas que te nacen xa, o poema así xa non permiten que o volvas tocar. Si é importante a estar nos sitios cando o ves, e ves a xustificación de casi todos os topónimos, teñen desde que non o puxen porque tampouco era así un territorio concreto, pero era, por exemplo, perto de Santiago había un sitio chamado Bosque do Ladrón, non? Que eso é moi do camiño, non? Porque ali debían de, tampouco puxen o dos gallofos, que os gallofos eran, é dicir, non hai nada que me leve aos temas xacobeos. Os gallofos eran falsos peregrinos que nun sentido ou noutro se metían nos tal e comían tal, e logo acabábase a amizade e daban a volta con outro grupo de xente e vivían, e eran os gallofos. Eu non pensei para nada no tema do que é actual, do que hoxe é, e até me sinto un pouquiño ás veces culpável, non? Porque como comentaba nunha entrevista, eu viña de estar con Manolo Gallego en urbanismo. Entón, cando eu chego a Santiago e atopo que había unhas cousas como moi xenéricas, non? Pois todos os hórreos son patrimonio histórico, que claro, eso levaba a unhas disfuncións tremendas, non? Ou o camiño de Santiago é patrimonio da humanidade ou tal, non? Pero claro, eso non tiña ningún valor en relación ao territorio, era como decir que bonito, non?
até que eu chego e aplico coa colaboración naquela época era quen entendía un pouco a consultora galega, con Pino, aquel grupo do Colexio de Santiago, no? Portela, etc. E é cando se delimitan, porque non había trazas, se delimitan as parroquias, porque o expediente, é dicir, non había unha traza definida aínda. Na administración os expedientes teñen un comenzo e teñen que ter un final para resolvelo administrativamente, e así fixemos. E logo fun collendo dos demais, pero tamén non podes ni imaginar a diferencia que estás acostumbrado a ir por unha carreteira, por unha estrada, e de pronto saeste a 50 metros e faz o mismo trazado, pero por camiños, non? E ves que realidad tan distinta, non? Non ten nada que ver aquela que tú ves por esos lugares que transitas e que te pasan imaxes, e non ten nada que ver, non? Entón, coñecer, non sei, son 560 os topónimos que hai, que debe ser un pouco o mapa do país, tamén de todos os ADNs de culturas que viñeron, non? E que se quedaron aquí, non? Nese sentido, non? E o estar nun lugar, o tema do topónimo xa o fixera no Mar do Fin da Terra, cos topónimos da Costa da Morte, pero aquí era un pouco chegar a un lugar e ver pois que había poldras para pasar o río, o regato, ou había pontellas, ou había determinadas maneiras de organizar os muros para que entrara unha persoa pero non entrar o gando. Entón vas entrando, vas vendo as paisaxes como cambian, a terra como muda. Eu neso son así moi a hora de elexir entre paisaxe e terra son moi como novoneira, non? Gustan moito a palabra terra, no sentido de que parece unha palabra que ten máis raíz que paisaxe nese sentido, non? A pesar de ser un termo tan querido por Otero e tan importante, non? Pero ten outro son, ten outra raíz, non? E hai pouco o tema dos topónimos, agasallelle o libro a un fillo de galegos, catalán, que é o presidente do gremio de editores catalán, non? Un estatus así, pero é de Becerreá, non? E o pai, a nai é Becerreá e o pai é de Perto, así, non? Entón agasallelle o libro, non? Alguna vez teñolle agasallado tamén cantos dos que collemos na sección de literatura oral, cando se fan as grabacións a xente así maior, cando conta as lendas, etc. E a nai del ten Alzheimer, non? E me comentaba así como con alegría que ao lerlle o tema dos topónimos a nai, que é como si algo revivira, como si algo tocara estructuras moi profundas, non? Na psiquis do ser humano, non? Entón, de alguna maneira, eu lembro, sempre hai componentes, lembro agora, por exemplo, cando perto do Cebreiro, un lugar en concreto, cando estou ali e leo e busco, e resulta que o nome tiña relación con unhas flores así azudiñas moi e casi violeta, moi pequeniñas, que non lembro agora o nome, e iso te axuda, son datos que te axudan a que dentro do poema teñan eco, non? Nese sentido. Ou saber, por eso metín o ciclo nos comezos de camiño, meter ciclos que tamén son, digamos, a parte cultural. Os topónimos é algo máis que cultura, no sentido, o mismo que a poesía é algo distinto, creo que é algo máis que literatura. Mesmo eu son dos de Gamoneda que di que a poesía non é literatura, que é outra cousa, non?
nin máis nin menos, pero é outra cousa, que hai outras componentes, que o que é aficionar non existe, é dicir, ou pasa pola túa vida en carne viva ou aquelo non sostén pois, milenios, non? Decía Safo cando lle daba aulas cando estaba coas rapazas que entre os 13 e os 16 anos ela traballaba en textos así tal, e hai un que ela quedou enamoradísima, non? Daquela muller, decía, tan pequeniña e sin gracia que me parecías, non? Entón, claro, eso significa que é unha persoa especialmente enamorada e resulta que parecíasme, pero o que pensabas que era fealdade son as características que fan que máis te enamore dunha persoa nese sentido, e ante unha ruptura como ela estaba tendo cando marchaban as alumnas, entre aspas, a casar, pois a dor era esa, tan pequeniña, sin gracia que me parecías. Entón o poema, aínda que en topónimos, son cando a xente do lugar pon un topónimo, iso é froito de xeracións, porque senón non aguanta e lle poñen outro. É dicir, cando hai o regato que teño ao lado do Pazo de Santa Comba, onde restauramos a casa da nai, feita hai 4 xeracións. Hai un río que é o río das lavandeiras, porque os pequenos ríos no noso país, os rielos, os regatos, aínda que os xeógrafos ou tal lle poñen un nome, os collen o nome do lugar por onde pasan, non teñen un nome, fanno porque é necesario, digamos administrativamente, pero os rielos, os riachos, os ribeiros, como en Portugal, danlle os nome aos eidos, e os eidos se comunican, son os microtopónimos nese sentido, non? Entón, iso é o que, sobre a base que se construye, é dicir, hai moito elemento físico no poema, do lugar, e se estás no lugar, cousas que están no poema aparecen ali, mesmo se vai frío, se fai calor. Si é certo que me cheguei a, iso é así un pouco da estructura, que non se mostra, pero que está, e é que nese diario de Ceos eu estaba con un poema, e a hora de definir, non repetir se era o ciclo do ano, porque o ciclo do ano é o ciclo da lúa. As culturas que teño publicado, pois sexa na India, Vietnam, acabei con Xapón agora, son as culturas do femenino, son da lúa, son as constructoras, por eso os chamanos son os chamás, son as chamán. E logo cando ven todo o que é solar é moi hacia o occidente, non? É cando se masculiniza todo, non? Entón son os ciclos da lúa, e iso tive no mesmo que estudar, ir aos xornais, non recordo en cal deles, que sempre te poñen antes, claro, para a xente que traballaba antes no mar, puñan as mareas, horas de marea, e tamén puñan os ciclos de lúa. Entón eu así tamén aprendín, xa que non tiña a miña avoa que me tería ilustrado facendo o calendario, se é bon ou malo plantar unha cousa, ou se temos a cuca e a pinta que van parir porque a lúa vai ser non sei cando, non? O libro é un ano e son os ciclos da lúa, e iso aprendino para todos os demais. Iso, de feito, onte, o día 2, ainda que acabei co libro o poemario sobre as viaxes a Xapón, e non só, bueno, o día 2 é a Candeloria, non? Pero eles teñen nas 120 microestacións, que é o calendario da lúa, teñen o día que o rei señor xaponés canta para tal,
e que as galiñas, supoño que as que estarían no monte ou tal, comezan a poñer ovos, non? Entón, todo eso depende da lúa, nese sentido. Entón, son eses 120 microtopónimos, eu aquí resolvino sin que formaba parte da cultura dos nosos avós, pero xa non forma parte. En cambio, no Xapón son temas que se manteñen vivos aínda. Falando de Xapón, a min encantoume a cita coa que abres o poemario, non? Primeiro porque é moi plástica, entón, bueno, lóxicamente un haiku está totalmente condensada, non? Pero fica aí durante todo o poemario, para min, esa cita, non? Bueno, eu creo que esa mesma estética está presente tamén nos teus poemas e vai de máis dados coa estrutura, esa mesma condensación. Eu cando leo o teu poemario teño que parar, eu leo un topónimo e paro, é como estar diante desa mesma cita inicial, non? Hai que parar, hai que saborear, hai que deleitarse nesa escrita, e hai que asimilala, porque é certo que son eses 5 versos, pero está todo moi condensado. Hai unha condensación moi grande. Entón, bueno, eses 5 versos enchen a lectura, non? Claro. De maneira que, bueno, eu quedaba un pouco ateigada pola intensidade da condensación e tiña que parar e despois, bueno, pasar ao topónimo seguinte. De feito, o poema este de Vaso, eu seguino, tiven ahora a fortuna mesmo de buscar sitios onde ele estivo. Mesmo agora fixeron un túnel, lo que lle chaman eles os Alpes deles, que pechanse son poboacións que se pechan en outubro e volven a abrirse en marzo, non? Pero é porque aquelo neva, non hai posibilidade de sair dali, non? Tamén no norte de Irán desmontan a aldea, levan os rebaños abaixo e arriba a 6.000 metros aquilo está cheo de neve, as casas pechadas e volven a abrila cando chega tal, non? Entón estiven con este home, con Vaso, realmente atopei as pedras onde estaban gravados os poemas e eu estaba como moi emocionado, non? moi emocionado, non? E unha señora que pasaba por ali díxome que tiña que decir que eu estaba, bueno, pues, pero non estaba como ela, me pediu que me puxera, porque como dicindo no fondo, para rezarlle tes que poñerte así, non? E que realmente, que é algo que comentaba antes tamén, que é o que pasa en determinadas culturas, non? Que os poetas teñen unha relación moi profunda coa cultura do propio país, son a alma totalmente. Comentaba, é o caso de Xapón, na propia China, para entender eu non entendía porque unha princesa ou unha filla do emperador queixábase, eu que me criei vendo a lúa cando nacen os lotos, tal, e aquí estou nesta tenda de coiro comendo leite de cabra, non? Non entendía eu que había, logo descubrina cando fixen a Ruta da Seda, que cando os casorios, as alianzas, claro, o emperador casaba a filla pois con os señores da estepa, cos uigures, son xente bravísima, xente maravillosa, non? Dominan, son capaces de dominar o deserto, de facer soterráneos a 100 km de distancia para crear hortas, etc. Non? Entón, os poemas, a natureza, que o que ten este poemario
convivir coa túa propia natureza, é a túa, son arrecendos, ese como lle chaman popularmente fresquío. Utilízase para dúas cousas. O fresquío é cando o peixe xa está un pouquiño así tal, pero tamén cando están nos pequenos ribeiros dos regatos, a humidade, que é auga, é flor, é erva, hai menta, hai un pouco de todas as ervas, non? Eses son arrecendos que forman parte dos teus sentidos, é dicir, aínda que te trouxeran aquí cos ollos tapados, chegarías, respirarías, e a humidade nosa non ten nada que ver coa humidade que pode haber en outros lugares, aínda que haxa o mismo tanto por cento nese sentido, non? Entón, eu o haiku da unha maneira quería investigar. Eu pensei que eran moi devedores do sintoísmo, que é unha especie do panteísmo noso, non? Pero resulta que non teñen nada que ver, é algo, é a captación do instante, pero é unha captación do instante que ti tes que estar tan desnudo de todo, ser só ti no máis profundo para poder captalo, que eso te obliga a ter a capacidade de, como lle chamo, a soidade acompañada, non? Cando un é capaz de escribir nunha cafetería, porque unha soidade, e aquilo está cheo de barullo e tal, pero te dá unha capacidade de concentración que ás veces pode ser máis forte que se estás ti só no medio dun lameiro ali debaixo dunha bimbieira e con un tempo maravilloso, non? E hai un punto de espontaneidade, porque mesmo hai escolas donde nos clásicos que os formaban, non? A hora de escrever haikus, non? Eu collín non na forma o haiku, porque alrededor do tema do haiku hai toda outra estructura de poemas e de maneiras de escrita que está todo na condensación, pero na condensación do máis estructural, do que é máis verdadeiro, non? E este home Basho ten un pequeno libro que é Sendas de Oku, ten moitas maneiras, camiños ao profundo, ten moitas maneiras, e este home nos chegou moi pouco da obra del, non? Aínda que eles normalmente facían cíclicamente libros, antoloxías, e debía de ser a forma de poesía para facerse funcionario, pero bueno, funcionarios imperiais, quero dicir que eran lobos que gobernaban as estructuras do país, non? Tiñan que saber determinado número de poemas, saber, porque moitos deles cando se xubilan ou cando se marchan é cando fan os grandes libros, non? Nese sentido, non? Entón é un mundo que eu só esa condensación só a vin en ela, en Safo, que tamén viven polo Exeo adiante a buscala, non só en Lesbos, non? O que pasa que, bueno, ela que sei que escribiu máis libros que Homero, o cristianismo do século IV de Sirio, os coptos, todo ese mundo queimaron a obra, non? E a pouca obra que temos de Safo son de papiros que envolvían as momias, porque Alexandría era Grecia, pero estaba ali, non? E os sitios de comunicación que vin con ela en Asia é cos haikus en Xapón, e logo a China o verso máis longo, que ten algo que ver con isto, non? Tamén, non? Pero fai reflexionar moitísimo o propio Xapón, que son mundos moi femeninos, pero a hora da verdad
é algo que sostén o mundo, pero logo por riba hai toda unha estructura, o militarismo e o caso, o conto así como o de Xapón rápido, que a aristocracia falaba chinés. Sobre o ano 1000 independizáronse Xapón, Vietnam, etc. E a aristocracia deses lugares falaba chinés, pero a elas, a aristocracia femenina, non lles deixaban falar chinés, non? Entón, que fixeron? Nas estructuras do chinés meteron o idioma popular e crearon un idioma de feito, un dos 3 idiomas ou grafías ou tal que hai no Xapón. Un está feito polas mulleres e logo o expandiron polo país elas, porque eran as contadoras, eran as chamán. Sempre falamos dos chamán, non? Son as chamán, non? Nese sentido. As nosas componedoras, as nosas bueno, non sei se decir meigas ou como chamar as nosas, porque facían de todo, desde compoñer osos a... bueno, eran as que curaban, as que daban consellos, etc. Todo eso está na poesía esa super condensada, e todos os poetas e as poetas están recibidas como moi próximas ao sagrado, ¿no? Moi próximas ao sagrado. Son o tema de poesía, eu só recordo polos anos 70 por Lugo interior con Manuel María, que ibas a un restaurante e o camarero celebrábate como si foses alguén que decía, aquí el muchacho es poeta. Entonces, e había e o alegraba, quero dicir, o señor, non? E ao dicilo, supoño que serán os restos así dun mundo que foi tamén desaparecendo, non? Nese sentido, non? Do interior. Me estou enrollando. Nada, non te preocupes. Eu poño aquí que camiñar e viaxar desde o exterior cara ao interior neste poemario para acabar a ser un co que nos rodea, nunha especie de simbiose poética. Que é necesaria unha outra mirada, outra maneira de percibir. No teu poemario escribes: ouvín como se só canto ouvise estivese oculto por lenzos de luz. E desde esa mirada todo cambia, non? O camiño implica unha realidade moi sinxela e ao mesmo tempo moi superior para min. E aí empezas a entrar como falabas agora, hai como un encontro místico, do que falo despois máis adiante, non? Dende esa ollada que eu percibo no teu poemario, chega a ver como, bueno, hai unha especie de... todo é moi espiritual, hai partes moi espirituais. Creo que ten que ver coa túa ollada, que chega a ser simbiótica coa terra, e co que ali hai, non? Bueno, eu falaba pois de transformación. Podes atoparme aquí mesmo e me transformar en ave que retorna baixo a túa propia forma e dicer unha súa voz sen voz. Ou sobre a medida do meu tempo sen memoria, sen lugar, xa nada é como antes. A soidade é como se o tempo desandase a súa sombra e volvese a andala de novo. A soidade tamén está moi presente no poemario. Canto máis camiño, máis cores acollo nas pupilas, e os prados e os pardais son os seus nomes. Tamén, bueno, ese cambio que se produce en ti, esa descuberta, non? Que vas, da que nos faz partícipe. Para rematar aí con esa simbiose, dice: ollaste a ti e óllome a min, no teu centro sen fondo vacío, no adentro que camiño coa nube. Co paso do tempo, que pegadas conservas dese encontro místico coa nosa terra, non? Bueno, eu creo que a nos chéganos normalmente como de outras culturas, o feito de esa comunión coa natureza, etc. Non? Eu creo que eso en nós está xa desde sempre, non? Eu creo que está desde sempre. E te transforma. É dicir, entras nun libro e saes sendo outro. Quer dicir, digo libro en canto que hai un ciclo, non? Que
que pasa unha cousa, o que decía das estructuras, crees que estás facendo así algo, inda que algo queda deso, pero logo métese polo medio a vida e descacharra todo, non? É dicir que todo aquilo que ti pensabas que iba por aquí, por ali, pois chega a vida e pumba, e pono todo patísimas arriba, e no fondo é o que é o resultado real que ti buscabas de alguma maneira, non? O que si é certo é que para nós só teño visto ou teño lido isto en poetas que escribiron sobre os desertos, non? Pero nós, se vos fixades, temos bóveda celeste, é dicir, o que a proximidade dos ceos fai que o máis alá é unha cousa moi próxima, non? É que está finito, pero ao mesmo tempo é un elemento absoluto, non? O que vos decía do Atlántico, non imaginas en frente a Mallorca de Valencia, se supón que está ali, non? Pero nós funcionamos, estamos diante de cousas que son como moi absolutas, non? E iso tamén é moi próximo ás cousas máis sinxelas, non? As cousas máis sinxelas, máis núas, máis non admiten, son poemas que non admiten, e digo literatura no sentido de crear sobre ou volver, é dicir, canto chega un determinado momento que máis que escribir ou máis que andar o camiño estás desandando, estás desaprendendo, estás sendo máis escultor que escritor, e porque chega un determinado momento que cando te quitan de alguma maneira, se non te quitan o libro das maus, pois sigues aí, pasarías a vida inteira no mesmo. Só coñezo unha persoa así que pasou case a vida inteira facendo e refacendo, sempre parecía algo novo, até se nunca acabou, porque saiu non sei donde algo novo, e ao final iba a buscar aquelo, e quería ser todo tan completo, que ao final o home, non sei, lle perdín a pista, pero menos mal que nos quitan os libros de en medio e somos capaces de seguir avanzando un pouco na propia vida, non? Na propia vida, non? Nese sentido, eu agora estou orfo, que me quitaron, por decir así, o libro no que estaba, chamase A lúa sobre as cerdeiras de Hiroshima, non? Ou A lúa nas cerdeiras de Hiroshima. E estou así como moi desolado, non? Este ven a acariñarme, e por eso comentaba que por eso quixen, xa que naquel momento o esquío, lembro a Bores, que era un home encantador, e como editaba, como trataba os textos, que morreu ano pasado, e lembraba con cariño, e ao mesmo tempo lembraba que tal e como está a situación do patrimonio neste momento, para min era imprescindible, porque nunca houbo tal desleixo. Xa non é que queira o conselleiro desfacer un pazo porque o amigo de turno quere meter 400 persoas nun comedor de 20, non? Para as bodas. Xa é que cae, que hai patrimonio. Necesitamos 500.000 máis de peregrinos, e neste momento que están os xaponeses facéndolle a xente a vida imposible para que non vaya, non? Eu tamén o digo, non veñas por ali que a agua está moi fría. É lastre o patrimonio para eles. É lastre. Sí que están botando fora pola borda, a ver se non queren, bueno, hai sitios xa non deixan facer fotos ao Fuji, e moito menos meterte, como me puide meter nas burbullas de lava do volcán do Fuji, non? É un bosque durísimo porque os suicidios, pero é tremendo cando ven a aparecer
máis de 5 persoas a pedir no restaurante tal, Pero nós imos converter en establecementos turísticos todo o patrimonio da costa, que fai falta moita hostelería no litoral. A ver se non sube o nivel do mar. Unha das cousas que tiñan que apuntadas é que eu creo que o poemario é un himno precisamente ao noso patrimonio, á terra, non? Pero tamén un compromiso moi grande por parte de Cesario, o poemario. Entendo que é un compromiso co noso patrimonio, e tamén un laio, nalgún momento, non? A min gustaríame, bueno, eu teño aquí referenciado os topónimos Fene, Porriño, gustaríame que leses na página 113 Lagoa de Antela. A verdade é que hubo momentos no patrimonio traballando que eu dicía o que debe de sentir un médico nun campo de refuxiados de Biafra, non? Pois verte co patrimonio que é aquelo que tes ali, que un retábulo pequeniño con as cores que xa non é posible poñerlle o nome a cor, senón tenrura, soidade, que cor? Cor, soidade, o cor, tenrura. E logo ver que te chega que o pintaron con titán luz, porque o pariente do alcalde pois ten unha ferretería e aproveitando que había que darlle unha mao de pintura a aquel retablo que foi moi duro, hubo momentos moi durísimos o tema de patrimonio, bueno, que che vou dicer, Siguen sendo moi duros, siguen sendo moi duros. É un elemento é que o tema, por exemplo, os cruceiros, imaginar que tes no cemiterio de tal, que tes en tal sitio, tal, cousas tan delicadas, tan feitas por un ser humano que irradia esa levedade coas maus do canteiro, pero cun alma que aquelo é tremendo, e volves ali e ves que lle romperon as pernas ou tal, entón é duro, é especialmente doloroso. Bueno, pois Está aquí, non? A sí. Lagoa de Antela. Só camiño, só seco fondo, lamacento. Coas miñas maos vacías, creo o pasado dunha garza parada na lagoa vacía. Creo o ceo como cóncava mao e a sombra do home. Non ten forma noite da cidade sumersa. Só alma as presenzas dormen. Invento o futuro. Dou unha lágrima para a súa sede. Sí, Pois para min ese final, non? Dou unha lágrima para a túa sede nesa lagoa de Antela. Claro, un pouco o que se vou preguntar agora está contestado, non? Gañar o esquío, publicar o poemario e despois esta reedición. Por que esta nova edición do poemario, non? Agradezo yo a Laiovento que tal e como está o panorama da edición, claro, hai 20 anos publicábase o doble do que se publica hoxe. Eran 2000 e pico, e hoxe non sei se chegan a 1000 os libros que se editan. Entón agradezolle sinceramente que fixerase a reedición, pero de alguma maneira que cando naceu eu lera en un libro que xa o compro en sitios de segunda mao, como é El viajero en Galicia, de Viajero e Pasajero, de Cunqueiro,
E o home reconstruiu 3 xornadas do camiño, non? E me pareceu unha cousa fermosísima, non? Claro, entón foi cando empecéi a mirar que era posible, e mesmo facendo fragmentariamente, porque eu de seguido así pois fixen o francés, fixen o de Fisterra, os do inglés, que son dous, un Ferrol e outro a Coruña. Os de Ferrol viñan en barco, os irlandeses tiñan que ir en barco inglés, aínda non eran un país independente, tiñan que vir, por iso facían os cabotaxes así perto, non? Entón avisárame cando foi o da Ribeira Sacra, que fixen a primeira reedición, a delimitación primeira, tamén adoeume, e decíame Marcial Gondar, dice, non sei como van a aproveitar esta xente estas cousas, porque fixéramos xa daquela un plan director. Do plan director, unha das cousas que levaba era o da como se chama, o da denominación de orixe do viño, non? Claro, entón logo ves como foi utilizado o tema do camiño, non? Como foi, creo que é importante, hubo unha tensión tremenda entre Portomeñe e Barata. Barata era o conselleiro de Cultura e Portomeñe era o de Educación, coa mala sorte de, non sei por que se meteu nos temas deste tema, non sei, en patrimonio tiñamos. No, porque Portomeñe inventou Xacobeo. Pafrán inventou yo. Claro, pero aí está o tema, porque houbo unha, mesmo tivo que mediar Fraga, porque houve unha tensión entre as dúas equipas técnicas, os que estamos con Barata, porque desenvolvíanse técnicas de patrimonio, pero Portomeñe, a equipa técnica que tiña, un arquitecto que morreu xa hai tempo, facía técnicas de obras públicas. E unha cousa é poñer unha poldra para atravesar un rielo, e outra cousa é poñer un albañal dese de obras públicas de carretera, esos cilindros de formigón, e houve ali unha... E a hora da realidade gañou Portomeñe, pero foi un bon conselleiro Barata en patrimonio. Como anécdota importante, recibín unha chamada telefónica daqui de Vigo, estando ali en Santiago, de Camilo Nogueira. Díxome, para a semana que ven hai convocado un pleno, era Soto o alcalde, para tirar o Cárcel Vello. E fun a falar con Barata. Camilo Nogueira era concelleiro naquel momento. Eu non sabía as dinámicas que había aquí de tensión, de reivindicación para que non o tiraran. Non... Claro, eu vivía na Coruña, viña a Santiago, pero que era prensa, que sería algo que se daría máis ben pois, alrededor do Faro, non sei. Barata dixo que sí, tamén un pouco eles aínda eran centristas para distinguirse do PP, e con un folio e unha regla desas, un cartabonda que utilizan os nenos, nun folio fixemos sobre unha planimetría, unha fotocopia do plan xeral de aquí, fixemos a delimitación e fixemos a incoación. Que nunca se declarou, nunca se acabou o expediente, pero a incoación impediu que demoleran o edificio. E fixemos unha trampa, podo decir agora, non? Tiñamos medo de mandar a incoación, que a detiveran no rexistro, que celebraran o pleno,
e entón xa era irreversible, porque se tú das unha licencia, eso é irreversible. Entón o que fixemos foi, ao tempo que se lle mandaba por correo certificado, como naqueles tempos, démolo á prensa. Entón, estaba incoado, estaba xa mandado ao DOGA, e no momento en que ia sair, entón, bueno, cousas así. A min era, as cousas, sempre me mandaban as cousas imposibles. Así salvouse o Carcerebello e así salvouse por un tempo a estación de tren hasta De aquí. Hasta que deixou de salvarse. Sí, e bueno, comezouse o de San Simón e logo incoáronse e o bairro da Madalena e logo incoáronse 350 pontes históricas que ao final decaeron, non están protegidas. Por eso digo que, pero bueno, eran así. Bueno, teño moitas cousas máis do poemario, pero igual é tarde, levamos aquí xa moito tempo. Eu falaba tamén da vulnerabilidade que implica entrar en contacto coa terra, non? Esas cousas que acontecen cando camiñamos en certa medida con esa outra ollada espidos, porque é a única maneira de deixarnos atravesar pola terra e polo que temos diante e o que temos arriba. Tamén ese ceo aparece moitísimo. A min chamoume moitísimo a atención que, aínda que aparece o día e aparece o solpor, hai moita noite nos poemarios. Hai a presenza da noite, a presenza do silencio, tamén é moi palpable. O uso extraordinario das maiúsculas en determinados momentos, tamén en palabras, para facer desa palabra algo protagonista. Gustoume moito. Bueno, en Gonzar, concretamente, bueno, falando desa vulnerabilidade do paso do tempo, o paso do tempo tamén é un tema moi curioso deste poemario, que a mí me gustou moito, porque sí que é certo que observamos o paso do tempo fora, pero hai unha parte dentro de nós que fica aí co tempo en stand-by total e absoluto, non? Como que o tempo está detido mentres lemos o... Sí que é certo que falas do paso do tempo e observamos o paso do tempo nas estacións, no ceo, nas nubes, na luz, pero tamén hai momentos nos que, bueno, o tempo queda detido, non? Ese espacio únicamente, aparte de sentilo aquí, no propio país, só o sentín ao final cando na última cidade, no último oasis, en Kashgar, que de aí parte o camiño hacia Rusia, hacia India, cando acaba o deserto. É un tempo que non é medible, é un tempo que non é de reloj, é un tempo do que non pasa, non? É un tempo do que está sempre aí, non? É unha situación, como diría, como é do líquido? Amniótica, non? Sí, pero esa é a sensación cando lees os poemas, non? É como que hai unha parte, eu dicía, bueno, vale, o tempo está aí e pasa, pero hai unha burbulla onde estamos aí dentro e o tempo non circula, non se move, non? Bueno, en Gonzar lemos: comezas a viver en todos os outros e en ninguén, o tansíbel da túa inmortalidade sepárame do mundo. A miña pregunta con dor cando lía estes versos era: mima, co que está a caer e tal e como están as cousas, seguirá a ser inmortal? Por iso para min a reedición é tan necesaria, non? A reedición é tan necesaria, non? Seguirá a ser inmortal, xa ninguén recorda a tarde lenta neste mundo no que vivimos, non? Eses versos aí soltos impactaronme de forma especial. Gustoume moito a presenza da cor azul,
que aparece tamén de forma insistente ao longo do poema. É a non? miña- Esta, é a miña- esta é a túa cor, vale? Porque está con o azul, que aparece con connotacións positivas, pero hai algún momento no que tamén aparece con connotacións negativas. O azul, e sempre procuro, hai un que eu lle chamo azul tenrura, non? Que é un azul, teño visto nalgúna das pinturas dos retablos barrocos das nosas iglesias románicas, así en gran, vamos, reformadas, non? Son as cores que son irrepetíveis, non? Nese sentido, non? É curioso. O que si volvín agora no final da Ruta da Seda son as cores. Resulta que únicamente a aristocracia chinesa tiña casi un pouco como se chama, non exclusivo, como se di, cando algo exclusivo que non o ten ninguén máis, bueno, o de pintarse os ollos con cores. Hai unha cor que só utilizaban elas, o mesmo que o lápiz lazuli viña de Afganistán, e hai toda unha serie de cores que logo veñen a Europa aos pintores, que aquí ali eran de minerais moi concretos das que se facían, e non me acordo ahora como se chama. Bueno, é curioso. A min esa é unha cor que sempre me encantou. Gamoneda, cando fixéramos Escritora da Universal, leveino a Fisterra. Tamén estivo ali Hellman, o querido Hellman, eu boto moito de menos. Está entusiasmado coas cores que podía ter a superficie do mar ali, non? Esas iridiscencias que parecían púrpura, escarlata, as cores. Hai cores que son inexplicables, que non eres, tes que facerlle un poema. A ver, hai distintas cores, non? Sobre todo Para explicar relacionadas cos unha ceos e co cambio, porque sí que está o verde evidente, pero os cambios no ceo están moi ben retratados coas as variacións cores. das nubes no mar, iso é. Vou ler un Sí. Antes de... Eu aquí tiña pensado, bueno, para mí que me gustaría, pero igual é o que tes escollido ti. Pois é o mesmo. O final. Sí. É unha bonita coincidencia, pero... Como teño así voz baixa, así sin micro. Neva sobre este verso. Desde a brétema entramos na imaxe mesma do soño. O neno que fun chora no camiño, e pode ser que sexa o mesmo de hoxe aquí, cando veño ser quen nunca serei. Todo permanece, todo está deshabitado de soa luz. Todo é máis flor dourada e boian farrapos de néboa. Neste día de xaneiro avanzo cara ao non saber. Cai auga neve no soño da miña terra natal. Gota a gota cai a noite longa, volve escura. Cai o inasíbel da realidade. Quizáis ninguén de min emprendeu este camiño. Os ceos mudan como as ondas do mar. Bastaría unha soa onda túa para me crear. Estou en Fisterra, após un longo silencio. Así te vivo neste soño. Aquí eu naszo a escondida memoria das palabras. Entre solpor, entre albor e solpor, perdido, son do todo e do ninguén. A noite
aniña no meu imaxinar a eternidade iluminada como ela nunca foi. Mil gracias. Ai, vou ver un pouquinho de auga, mira. Pois mira, eu pensara na lectura precisamente dese poema final. Ai. Así que foi unha... Bueno, mil grazas bonita e sobre todo a Maribel, mil grazas. Grazas, chao.